Apaga a tele, faime caso, vaite pa cama, apaga a tele, o mellor xa, tira pola ventana, apaga a tele. Hai 24 anos vía a luz por unha Galicia liberada, ensaios en economía e política, recupérase o bloque conxunto deses textos, deses ensaios contidos no volume, e ve a luz correxido e aumentado con 7 novos ensaios, uns máis longos, outros máis breves, entre os que destacan Nación, Estado e Ciudadanía, Permanencia e Cambio Estrutural na Mundialización, Universidade e Economía na Galiza Contemporánea, Economía Galega e Autonomía Política, entre outros, que veñen a densificar, aumentar, densificar aínda máis unha obra que xa é un clásico realmente da bibliografía sobre pensamento económico e político no noso país. Neste momento, chamar a atención sobre a necesidade de seguir pensando na liberación de Galicia, eu creo que é en si mesmo todo un programa político, ideolóxico e un programa intelectual de reflexión, non, para a maduración dun movimento social e político que non é que o esquecera en absoluto esa aspiración, pero que sí parece que está en boa medida diluído ou en todo caso con pouco vigor, non? Este momento obriga e crea unhas condicións especialmente oportunas para releer esos traballos de Beiras dos primeiros anos 80, algún de finales dos 70, e para releer ou para ler estes ensaios de Beiras de finales dos 90 e da década actual, non? Bueno, pois este libro, entón, o que pasou foi que se reestructurou no resto de xeito. Este libro, na edición da Galicia Liberada, empezaba, o lector que colleses, si, aínda que lle chamase a atención o mellor nome de Beiras, si collía, abría o libro por o comenzo, empezaba a ver o primeiro ensaio, o primeiro título, e logo o segundo, evidentemente, era repelente, non? Era absolutamente disuasorio, porque o primeiro era algo así como a conceptualización das categorías de análise para o estudio da estrutura económica galega, que pode ser moi importante, pero, bueno, decía, este tío de que raio está a falar. E logo, a segundo, viña a vixencia de Karl Marx, contribución á crítica do economics, e así sucesivamente. Entón, o que fixen, desta vez foi, realmente, fixemos 4 ou 5 partes, e a primeira, en cambio, van ensaios, que son Alfredo Brañas, Alexandre Bóveda e Castelao, con títulos máis completos que o que estou dicindo, que polo menos, bueno, pois poden ter algo, parecer algo máis asequibles e facilitar que a xente se introduza, o lector se introduza na obra e despois xa terá tempo de salir dela, pero polo menos entrou. Isto é propaganda subversiva, encuberta, disfrazada dun libro de ensaios e, polo tanto, é unha instigación á rebelión que é absolutamente improcedente nun Estado democrático, social e de dereito, e constitucional. Eu, polo tanto, son independentista definitivamente, e o mellor que podría facer hoxe, e xa o teño dito a Xavier máis dunha vez, dicía, mira, eu o que tiña que facer é seguir vivindo en Brión, pero apuntarme, pedir un contrato de emérito na Universidade de Porto, facer a tramitación da nacionalidade portuguesa e acabouse. Entón, eu, galego, nacionalidade portuguesa, que é un único estado independiente propio meu, seguir vindo en Brión, porque Soda Maía é un sitio moi bonito que non é cousa de pasarse aos arrabaldos ou ás periferias de Porto por moi comunicadas que esteñan. Paro. Moitas gracias, de verdad, a todas e a todos por estares aquí. Si acaso vos arriscades a adentrarvos a facer unha incursión neste libro, pois que vos preste e que non me veñades con reclamacións nin a mí, nin a Miguel Ángel. Moitas gracias, de verdad.